A directora xeral de Xuventude, Cristina Pichel, visitou os mozos que participan no programa Xuventude Mentoring que promove a Xunta de Galicia para favorecer o acceso ao emprego tras rematar os estudos. Fixo en Congalsa, unha das empresas que leva participando no proxecto dende que se puxo en marcha hai 4 anos. Nesta cuarta edición participan preto de 150 mozos galegos de entre 18 e 30 anos. Un proxecto que leva 4 edicións e no cal levan participado casi 600 mozos. Nesta cuarta edición están participando preto de 150 mozos e mozos de toda Galicia, co obxectivo de mellorar as súas perspectivas de cara á inserción laboral. E para iso, complementamos este programa con diferentes tipos de formación. Unha formación máis vinculada a capacidades, a habilidades, a destrezas de cara ao traballo, despois outras que teñen que ver con xornadas de networking de diferentes ámbitos, visitas a empresas, nas cales se enmarca esta visita aquí hoxe en Congalsa, e, por suposto, o traballo que fan cos seus mentores, que son persoas que específicas do ámbito profesional ao que eles nun futuro se queren dedicar, non? A iniciativa conta cun gran éxito non só de participación, senón tamén de inserción laboral, posto que ao longo destes 4 anos, preto do 50% dos participantes ten accedido a un posto de traballo. Os datos nos demostran que efectivamente o proxecto é un proxecto exitoso, posto que preto do 50% dos participantes ao finalizar o programa consiguen un emprego e casi o 100% o recomendan, non? Como complemento ao programa, a Xunta puxo en marcha o pasado ano o programa Xuventude Mentoring na empresa, no que a formación complementase coa realización de prácticas en empresas.